Muy boa noite, Pontevedra. Benvidas e benvidos a esta Praza do Teucro, tamén chamada Praza do Pan. A praza na que viviu Losada Diéguez. A praza na que estaba xusto aí nese edificio da esquina a sede do Partido Galeguista, do Partido Galeguista de Castelao e Bóveda. A praza que fixeron os canteiros, os traballadores, os obreiros, os homens e as mulleres deste país. Benvidos a este acto público do BNG nesta praza, un acto público aberto a toda a cidadanía. Outros van á Praza de Touros protegidos pola policía. Que saian á rúa, que non se escondan, que coñezan a Pontevedra real. Porque hai vida máis alá da Praza de Touros e do baile do casino. Claro que hai vida nesta cidade, nunha cidade cohesionada, nunha cidade recuperada e moderna, que é o orgullo de todos e de todas. Unha cidade amável, unha cidade segura e acolledora, unha cidade que aposta polo comercio e polos servizos de proximidade. Porque aquí non damos facilidades ás grandes superficies comerciais como fan noutros sitios, como fan en todas as cidades do país. Aquí creemos no comercio local, no comercio de proximidade. Creemos na importancia de ter un tecido económico e empresarial forte, na forza da pequena e mediana empresa, do comercio, dos autónomos, dos profesionais, dos servizos. E o BNG, desde o goberno local, aposta polos dereitos, aposta pola equidade, aposta pola xustiza. Por iso, aprobamos a paga de Nadal para os funcionarios públicos. Primeiro, porque é un dereito que teñen e porque, ademais, temos as contas públicas saneadas e podemos, a pesar de todos os recortes do Partido Popular, pagarlle aos funcionarios públicos o que é un dereito gañado. E porque, ademais, esta é unha medida para dinamizar o comercio local. O outro día eu fun a participar nun acto público do BNG no Condado, no Concello das Neves. Alí había uns cartéis de propaganda da Diputación Provincial que poñían «Déixate mimar polo comercio local». Así é como mima o Partido Popular o comercio local, subindo os impostos, subindo o IBE, baixando os salarios, quitando a paga de Nadal aos funcionarios públicos. Así é como mima o Partido Popular o comercio local. E eu quero dicirlle aquí ao señor Louzán, o xefe provincial do Movemento en Pontevedra, quero dicirlle que escoite o clamor da cidadanía, que escoite o comercio local. As orellas son para escoitar, señor Louzán, non son un adorno. Aprobe a paga de Nadal aos funcionarios públicos, como yo pediu o BNG na Diputación. Aprobe a paga de Nadal. Iso sí que é un plan de rescate necesario para a economía local, porque o dinheiro que lle están roubando os funcionarios públicos en Pontevedra, uns 12 millóns de euros, sí que serían un plan, un auténtico plan de rescate para a economía local. Eses son os plans necesarios, plans de rescate para os traballadores do naval, para os mariñeiros, para os gandeiros, para o comercio, para as persoas que non teñen traballo, para a nosa mocidade. Non os plans de rescate para a banca, para os especuladores, para os que nos levaron á ruína económica e social. E agora resulta que o Partido Popular está únicamente interesado por salvar a banca. O señor de Guindos, delegado de Lehman Brothers no goberno español, quere crear un banco malo. Non lle chega xa con todos os que hai. Queren máis aínda. O Partido Popular quere crear un banco malo e o BNG vai crear un banco público para dinamizar a economía do país. Quen dicía que non hai diferenza, que somos todos iguais? Nestas eleccións xogámonos moito. Sabémolo todos, non? Xogámonos dereitos democráticos fundamentais. Xogámonos o respecto e a dignidade como país.
traballo e futuro en Galiza para a nosa mocidade. E tamén nos xogamos o futuro da nosa ría, que ten que ser unha fonte de riqueza, de lecer e de traballo. En estas eleccións, outra vez, temos que facerlles frente aos que queren consolidar a ría perpetuidade, a ence na ría perpetuidade polos próximos 100 anos. Para iso, para frealos, é necesario o BNG, para plantarlles cara, sí, para plantarlles cara, para facerlles frente, para cantarlle as verdades a Mr. Feijóo, como fixo o noso compañeiro Paco Jorquera no debate da TVG. Noraboa, Paco. Sentímonos orgullosos de Paco Jorquera e sentímonos orgullosos de ser do BNG. Amigos e amigas, vivimos un tempo histórico que merece unha entrega absoluta. É necesario, máis que nunca, estar en política, participar en política. Estar en política non é só estar nas institucións, no Parlamento. Estar en política é combater na sociedade, traballar nos movimentos asociativos, no sindicalismo, nas asociacións veciñais, traballar polo país ali onde a cada un lle toque facelo. Para iso, hai que estar en política, para defender valores que nos dignifican individual e colectivamente, para defender a democracia, unha democracia digna de tal nome, para defender a sanidade e o ensino público, os servicios sociais públicos, para defender dereitos que tanto custou conseguir, empezando polo dereito das mulleres a decidir libremente cando e como e se queren ou non ser nais. E agora resulta que veñen os señores bispos de Galicia e a Conferencia Episcopal a decirnos o que temos que votar, como se non foramos xa maiores persoas adultas e non viviramos nunha democracia para saber o que temos que votar. O que lle decimos aos señores da Conferencia Episcopal é que dean exemplo primeiro de moralidade, que dean exemplo de solidariedade, que paguen os impostos como paga todo o mundo neste país, que paguen os impostos. Basta xa de chuchar do teto do Estado, que paguen. É tempo, pois, de defender todos estes dereitos e, sobre todo, é tempo de defender o noso país. E vou acabar citando a Castelao, a Daniel Castelao, non a Bragaña, o delincuente que lle puxo voz ao pensamento machista desa dereita facha, desa dereita rancia que nos governa. Señor Bragaña, que sigue sendo militante do Partido Popular, a que espera o señor Feijóo para expulsalo do Partido Popular? Cito a Castelao, que deixou escrito no texto do Sempre en Galiza: quen pode, pois, salvar a Galiza? Galiza mesma. Como? Cun gran partido político nidiamente galego. Ese gran partido nidiamente galego chamase BNG, 100% galego, sen colorantes, sen aditivos. Un partido nidiamente 100% galego. E mal que lles pese, o BNG hoxe está vivo, está forte, está unido e é máis necesario que nunca neste país. Polo tanto, en bloque podemos, claro que podemos. Viva o BNG, viva Galiza.